O presidente da Deputación da Coruña visitou a sede provisional do Club de Remo Puebla. Nestas instalacións adestran os numerosos deportistas con que conta a entidade, despois de que a súa sede fora vítima dun incendio a principios de ano. O local e o material que albergaba no seu interior, entre eles numerosas embarcacións, quedou reducido a cinzas. A pesar das perdas materiais que supuxo o suceso, o club fixo gala do seu principal motor, o capital humano. Somos grandes en capital humano, ¿vale? Entonces eso non o poden dicir todos os clubs. Por eso facemos tantos eventos, por eso somos tan queridos e por eso saímos adiante, non é de outra maneira, vale? Agradecer ao clube de remo, eu non sei, a súa, digamos, esa idiosincrasia, non? Ese espírito que amosou desde o primeiro momento en que se produce este desgraciado incidente. Eu recordo perfectamente que cando se estaba queimando, pois nos enteramos, estábamos en ese momento, pois bueno, era a noite de Reixes, estábamos por aí celebrando, tal, e nos enteramos que estaba ardendo, acercámonos hasta aquí, e a verdade é que me impresionou, a todos nos impresionou, ver como a toda a xente do remo pois estaban abrazados entre eles, pois lamentando todo eso, chorando. A verdade é que foi moi conmovedor, pero en ese momento estaba seguro que se iba a superar. E desde logo, bueno, aquí está a proba, non? O sea, apenas uns meses máis tarde, 3 ou 4 meses, e bueno, é increíble como vos sobrepuxestedes a todas esas circunstancias, conseguistedes, pois, como ave fénix, non? O sea, eu sempre son moi aficionado á mitoloxía, sobre todo a mitoloxía grega. O ave fénix era ese ave que renacía das súas cinzas, non? Cada 500 anos renacía das súas cinzas. Eu non sei se ides a durar 500 anos ou non, pero estou seguro que os próximos anos van a estar pois cheos de triunfos, vamos. Estou segurísimo porque vexo ese compañerismo, sobre todo ese compañerismo que hai entre vós. Ademais do respaldo social, o club contou tamén co apoio decidido das administracións. A Xunta de Galicia cedeu o local provisional, mentres que a Deputación da Coruña vende aprobar unha axuda de 100.000 euros para avanzar na adquisición de material e equipamentos que permitan a entidade seguir coa súa actividade. É unha clase práctica de para que valen as administracións. Non valen para estar pelexadas constantemente, sino que valen para unirse e contribuir para arranxar un problema e para conseguir unha ilusión dun clube que leva moitos anos pelexando, dando además moito exemplo en canto a valores en cada competición nas que participa, non? Por lo tanto, para nós é unha satisfacción poder cumprir unha palabra dada, que é outra lección que lle damos ao clube en sí, pero tamén aos rapaces e ás rapazas. Estamos cumprindo unha palabra dada. Cando veñen mal dadas, as institucións están para apoiar, veñen aquí, prometen apoio, axuda, colaboración e acaban dando apoio, axuda e colaboración. Estamos aquí nun espazo que non é da Deputación nin é do Concello, é da Xunta de Galicia que o cedeu durante un tempo para que se poda afrontar o momento. Confiemos en que seña unha cesión máis continuada no tempo porque se necesita, pero a Xunta fixo o seu, o Concello dá a sangue que ten polas venas, non? E a Deputación pois foi unha aportación importante e ademais a aproban todos os grupos políticos da Deputación, chavales e chavalas. Todas as ideoloxías quixeron apostar polo voso clube, polo voso futuro deportivo. Por eso é un día bonito para celebrar non só polos cartos en sí, sino polo que significa como hai que comportarse ante as adversidades e na vida mesma. A pesar do enorme contratempo que supuxo o incendio, o club non cesou a actividade nin moito menos. Foron moitas as competicións que xa ten organizado dende entón, que sumarán o próximo 31 de maio unha máis coa primeira bandeira de bateis da Deputación da Coruña. Hoxe estamos aquí para presentar a primeira bandeira da Deputación da Coruña de bateis. Por a nosa parte, indicar que imos por todos os medios humanos e materiais para que sexa un absoluto éxito, que penso que vai ser, e que se consolide como unha festa de remo en Banco Fixo na provincia da Coruña ao longo dos anos, vale? Para este evento imos contar con todos os clubes de remo de Banco Fixo da provincia da Coruña e supoño que contaremos con máis de 100 barcos no mar, vale? 100 embarcacións e, polo tanto, máis de 500 deportistas e a parte de técnicos e familiares. Con lo cual vai ser unha xornada de mañá e tarde que, se nos acompaña o tempo, vai ser
exitosa. Que no solo tenemos esta regata este año aquí, sino hemos tenido otras y tendremos dentro este fin de semana, el que viene, tenemos el Campeonato de España de Trenerías aquí en Puebla. Y por supuesto un reconocimiento especial al Club de Remo Puebla, porque están haciendo un trabajo impecable en la organización de los eventos que tienen aquí. De hecho me llegan, siempre que hay un evento nacional, pues de clubs de otras partes de España y del Cantábrico, llegan buenas palabras conforme a la organización, al sitio y cómo son tratados por el club y por la gente de Galicia. Nun principio, a celebración da proba estaba prevista en Muros. Sen embargo, o Concello cedeu o testemuño á Pobra nun acto de solidariedade que tanto o club como as institucións quixeron agradecer. En principio estaba previsto organizala en Muros, non? Na ría de Muros, pero ao final o Concello de Muros, ante a situación do clube de Pobra, ao final todo o mundo saca o espírito de solidariedade e, por lo tanto, hai unha, digamos, unha autorización do Concello de Muros para que lle demos o paso a Pobra e xa o seguinte exercicio será para Muros, non? Por tanto, outro exemplo máis de solidariedade que agromou ante esta desgracia, onde todos estamos a facer o que podemos para que o clube sobreviva, para que colla folgos e que Pobra ademais o note, non?